Hoxe imos viaxar coa imaginación. Silvia vas ter que facer de guía. E hai dous viaxeiros que son especialmente pesados. O de ser viaxeiro cansino, eso levase moi dentro. E vamos a facer unha ruta turística polo interior da cidade. En que estivéramos escoitando muñeiras e estivéramos no lugar. A mí isto é un coñazo, pero non me voy a ir. Porque era un exercicio, porque a min fanme eso e podo esganalos. Eso vou leválo moi ben. De feito, non sei se non será guía de viaxe. Sete días que fan? Sete días fan unha? Semana. Moitos soldados fan unha? Exército. Cuadrilla. Guerra. Fila. Batalla. Milicia. Eu creo que atorámonos aí na palabra do conxunto de soldados. Que tal? Ben. Hoxe imos viaxar coa imaginación. Imos facer que imos neses autobuses que son ás veces un pouco pesados cando imos de ruta, ¿no? Hai que facer de guía turística. Entón eu creo que unha persoa indicada para facer ese exercicio é Silvia. Entón Silvia vas ter que facer de guía. Imaginemos que estamos nunha cidade que ti coñeces. Vas ter que empregar unha serie de vocabulario relacionado co que normalmente sucede nesas guías, que é dirixir un pouco a situación, non? A esquerda, a dereita, arriba, abaixo, despois un léxico relacionado con esas viaxes, pero algo tamén un pouco absurdo. Imos meter a palabra rinoceronte para que quede claro que tamén é absurdo. E hai dous viaxeiros, todos podes participar, pero dous que son especialmente pesados. Entón, eras ti, David, non por nada, ni moito menos, e ti, tampouco por nada. Entón, tedes que facer o mesmo. Algún vocabulario, alguna situación relacionada coa viaxe, pero tamén un absurdo. Entón, no teu caso, creo que metemos a palabra muñeira, e no teu, pues, bocadillo de chourizo, en fin, o que se lle vos ocorra. Muñeira... O podes meter en calquera momento. Se total, estás por tocar as narices, que era o que tiñamos que facer, tocas as narices, tocas a muñeira, ou eres gaiteiro. O de ser viaxeiro cansino, eso levase moi dentro. O resto vai traballar tamén na situación, vale? E claro, por suposto, ti tens que controlar a situación. Tens que tentar que os viaxeiros estean contentos, sai aquí. A ver, veña. Bueno, bos días. Chámome Silvia, son a súa guía nesta viaxe e vamos a facer unha ruta turística polo interior da cidade, Barcelona. Supoño que xa coñeceredes algo... Señorita guía, en vez de Barcelona non podemos ir a outro lado? A sí. Coristán, co... Sí, podemos, pero noutra viaxe. Si fai o favor, déixame continuar. É que xa leva falando que parece que leva falando unha semana. En que estivéramos escoitando muñeiras e estivéramos no luar, ó. Sí. Os viaxeiros que non estén interesados... No luar, en vez de... Daquela, en vez de... Podemos chamar gallos en vez de Silvia. Eu creo que foron un pouco a saco aí eles, que enseguida, nada máis comezar Silvia a falar, intentaron romper, rachar a situación desa maneira, non? Comportándose, pois, dunha maneira un pouco... Borde. Os viaxeiros que non estén interesados en escoitar, en pasear con nós pola cidade, poden baixar agora. Se non baixan agora do autobús, prégolles, por favor, que garden silencio durante a miña exposición. Sí, creo que fai. Obviando as dúas persoas que están molestando para o resto dos pasaxeiros, empezaremos a ver a cidade. Como poden comprobar, a súa man dereita poden ver as ramblas. As ramblas e o leito seco do río Besos. Señorita guía, vede, señorita guía. Podedes observar que está rodeado señorita por guía, árboles. Esas árboles son señorita plátanos. E camín a dereita, quédame para outro lado. Tamén a esquerda. No servicio que sirve fixo de guía, vina moi resolta cos que estaban dando a lata durante a viaxe, que non... Donde deseaban xa ni empezar. Sobre todo me encantó David en el ejercicio, como estaba, como... A mí esto es un coñazo, pero no me voy a ir. Voy a quedarme aquí para fastidiarte la vida.
Disculpe, pero eu creo que por causa deste asiento... Un edificio do século XV... como se me acabara de mexer. Que me, ten un a estilo... A mi gustaría escoitala un pouco. Grame tamén. Un pouquinho. Tú tamén que anda a decir... Escoita, se lleve. Non, escoítate máis. Bueno, ten unha morta de fame. Podedes observar o edificio do século XV con unhas características arquitectónicas moi especiais. Señorita, por favor, podedes estar atentos porque esta é unha viaxe en coche, non é o mesmo que ir andando. Entón, tedes que estar... todos moi, moi atentos para ver os edificios que vou a ir mencionando a continuación. É o edificio A, que ten unha característica que é do Renacemento, que está feito con ventanas deste xeito, as carótidas tal, tedes que mirar sobre todo a parte de enriba, as portas que están feitas... Ben feo. Bueno, ben feo que no. Despois, a continuación, despois da rotonda, iremos ver a estatua de Colón. Pola parte de abaixo da estatua de Colón hai unha zona de paseo marítimo, unha zona onde hai restaurantes, teñen os mellores cociñeiros de España. E cando paramos a xantar? Vamos a parar a xantar, se vostedes queren nun deses restaurantes, e se non, podemos ir a cerca da praia, ou porque ali temos a beira do mar un chiringuito que está estupendo para poder xantar. E podemos dar un baño, non? Podedes vos dar un baño, como se queredes estar como a un rinoceronte metidos na auga e comendo melos. Eso xa é o vosso problema. E podemos apañar conchiñas? Mire, vostede o que podía facer era calar un pouquiño a boca e respetar os seus compañeiros, porque non está respetando. Non está respetando os seus compañeiros. Señor conductor, cando poida, pode estacionar ali diante que vamos baixar estes dous individuos. Non me pareceu moi ben, non? Que acabara dicindo, bueno, pois eles, bueno, ala, para baixo e tal. Porque, bueno, se for unha viaxe normal, debería de conducir a situación de outro xeito. Non creo que ningún guía turístico pudese facer iso. Porque era un exercicio. Entón, non tiña importancia, porque a min fanme eso e creo que es, podo esganalos. O que está claro é aquí que Silvia ten o control sempre, eh? Sí, sí. Ten o control da clase e o control de todo. Veña. Que fría. Que fría. A única maneira de non facervos caso era esa. Non facervos caso, estabades como se non estivésedes. Eu penso que se tivera que facer o papel de Silvia, a min tolearíame máis e costaríame máis manexar a situación, seguramente. A compañeira ten un sangue frío, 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 que podíamos, tanto eu como Marcos, decir o que quixéramos, que ni se inmutaba. Ah, eu a Silvia vina moi ben, puxenos aí na liña, a pesar que pasaban bastante de nós, porque se non toleaba, só vou leválo moi ben. De feito, non sei se non será guía de viaxe. Entón, que vimos nesta... pequena intervención, pois algunhas das cuestións que xa falamos outro día, que eran as locucións prepositivas, lembrades? Iso de a esquerda, a dereita, a beira do mar, estaba o rinoceronte metido, pero ben metido. Que máis? Vimos algunha expresión cerca de, o mellor, ou preto de, cara a, son formas, todas elas vistas na clase, pero que normalmente serven en este tipo de situacións, este tipo de escenas como a que acabamos de ver. Sí, cuando hablamos de las locuciones sí que me acordaba porque además tenía los apuntes sobre la mesa que los voy guardando y entonces, claro, lo tenía ahí a mano siempre, así que sí, me acordaba. Lembrade tamén que en esas preposicións que la comentou ou de locucións prepositivas pode darvos lugar a dúbida se serven ou non, que víamos outro día, desde e dende. Ambas as dúas formas, tanto desde como dende, están introducidas na lingua. Entón, tanto unha como a outra son válidas. Podedes empregar calquera delas. Hai xente que prefire empregar dende porque é un pouco máis diferente, por diferenciarse do castelán, e desde, pois simplemente coincide co castelán, e tamén, quero dicir, que non hai unha ou outra, ambas as dúas son perfectas e correctas, e ambas as dúas empregadas con normalidade. E despois, tanto... Hai outra dúbida que o mellor vos pode xurdir, que é a de ata, e se hai outra forma que credes, que hai outra na lingua ou non para igual. Ate. Ate, non. Ate. Ate, con acento gráfico. Son dúas das preposicións tamén máis comuns, e que saibades que existen esas dúas formas tamén engadidas. O de ate sabía, porque bueno, na facultade o empregaba moito un profesor meu, que sempre nos explicaba en galego. E sempre empregaba o de ate. Que máis? Vimos tamén algunhas cuestións que tiñan que ver co verbo ir, porque como estábamos viaxeando, pois un dos verbos máis empregados era o verbo ir.
Irei, fun, son distintas formas. Vedes tamén que é un verbo irregular. É un verbo que varía segundo tempo. Entón, agora, imos tentar facer todos, cada un de vos, unha frase co verbo ir. Pero en distintos tempos. Veña, Martín. Ti imagínate, tens que ir a un lugar, podes dicir o que queiras, pois hacia que queiras, ou o lugar que queiras do mundo, pero en presente e indicativo. Entón, o verbo ir, como sería? Eu... Vou. Eu vou... Eu vou para Barcelona nun avión. Veña. Na clase de turista. Perfecto. Que soy pobre. Casualmente me volvió a tocar el verbo vou, como en el trabalenguas, que incluso parecía hecho a propósito. No sé yo. Veña, agora David... no futuro, como sería co verbo ir? Irei. Moi ben, entón como dirías? Eu irei ali cando me dé a gana, e se non me dá gana, non irei. Pois moi ben, vai cando que iras. A ver, Silvia, ti en pospretérito, se digo pospretérito, ¡ah! ¡Socorro! Que dixo, pospretérito? Mais alá, o que chamábamos tamén condicional. Cando Sandra me dixo que tiña que conxugar o verbo ir en pospretérito, pois debeume quedar unha cara de, non sei, de gato, non sei, e que non entendía o que quería decir. Cando dixo condicional, pois sí, entendín perfectamente, non sei se é que lle cambiaron o nome, se sempre se chamou así. Si tivera cartos, iría... Se tivese cartos, iría de viaxe a Cuba. Moi ben, eu iría. Co meu can. Cos teus cans, cos teus cans, que tes moi... Non é polo do outro día de Pamela. Non, xa sei, xa sei. A ver, e Marcos, ti en pretérito. Teño un pouco olvidadas as formas verbales, o nombre. O de pretérito, a verdade, que me sorprendiu e non o sabía moi ben. Non é mal como chivaron aí polo lado. Fun. Pois nada, unha frase. Pois eu... Eu fun hasta o Barabulla porque... Hasta non, non me vale. Ai, sí. Eu fun até o Barabulla porque estábamos da Orquesta Panorama. Home, sei conxugalo e tal, pero xusto pretérito, se me preguntara o presente, pois, o pasado. Ti, Pamela, en presente é subxuntivo. Sexa. Non. Vaya. Moi ben. Vaya. Claro, porque é do verbo ir, non é do verbo ser. Sí, cando me preguntou o tema dos verbos, saquei o tempo, pero co verbo ser, que quizás é o que ensinan no colexo, foi o que tal, pero bueno, enseguida despois xa fixen o tempo co verbo ir, que era o vaya. Eu quizás vaya de camping se fai bo o fin de semana. Veña, e ti? En antepretérito de indicativo, que isto é dicir... Que será? O fora? O fora? Fora. Cando fora, a ver, como dirías? Cando fora á praia, levaría o bocadillo para non pasar fame. No. Non sei, que non sei. Ai, non queda ben. No. Cando Sandra preguntou dos verbos, a min, por exemplo, antepretérito, copretérito, estas cousas, sempre as confundo e cústame ubicarme en decir, bueno, pois esta forma e esta outra... Entón, por eso. As outras teñoas máis ou menos claras, pero esas cústame un pouquiño máis. Que estamos vendo, entón? Distintas maneiras, distintos xeitos, distintas formas do verbo ir. E xa aprendemos, non? O fun, vedes que cambia a raíz, non? Que cambia totalmente. Nalgún caso, fun, no pasado, ou iría, no pospretérito, que máis? Vaya, no presente, fora, irei, e o vou que falamos. Vedes? É un verbo que cambia moito. Que sabemos empregar con certa espontaneidade, pero que reparemos niso, en que é un verbo irregular, que se di. Imos xogar un pouco e imos colocarnos como neses xogos que facemos ás veces, non sabedes? Que nos poñemos aquí no medio... No que tanto fallamos, non? Esa en que tanto fallades. Entón, no medio, primeiro, Martín, ven para aquí. Despois, David... Despois Pamela, despois Silvia, despois Marcos e despois Piluca. Entón, eu vou dicir unha frase e tedes que... Un momento, eu vou dicir unha frase e un exercicio para que aprendamos vocabulario. Sete días que fan? Sete días fan unha? Semana. Varios músicos compoñen unha? Orquestra. Moitos soldados fan unha? Exército. Nada. Moitos soldados fan unha? Cuadrilla. Moitos soldados fan unha? Guerra. Moitos soldados fan unha?
fila. Moitos soldados. Fan unha... Batalla. Non, moitos soldados. Un conxunto soldados. Fan unha... Milicia. Non, moitos soldados. Fan unha... Batalla. Non, moitos soldados. Fan unha... Armada. Non, moitos soldados. Fan unha... Que sabes vos? Lexión. Case. Moitos soldados. Fan unha... Clase. Non. Unha... Manda. Non, outra volta. Moitos soldados. Fan unha... Sodes uns... non sei. Unha boa... Liada. Nada, seguide. No xogo final, a palabra o do grupo de cousas, denominar grupos de cousas, o de dúcia, semana e tal, pois eran xinxelas. O que pasa é que despois, eu creo que atorámonos aí na palabra do conxunto de soldados, que dixemos de todo. Un conxunto de illas é un... un conxunto de illas é un... arquipélago. Moi ben, 200 ciclitas fan un... maratón. Non, 200 ciclistas fan un... pelotón. 12 ovos fan unha... dúcia. Un conxunto de abellas fan un... colmea. Non, un conxunto de abellas fan un... enxame. Moitas ovellas xuntas fan un... Moitas ovellas xuntas fan un... rabaño. Rabaño. Un grupo de estrelas e unha... constelación. 15 días fan unha... quincena. Un conxunto de barcos fan unha... flota. Frota. No. Bueno, por exemplo, a mí que me tocou constelación, si era fácil. O de flota, dixen flota en vez de frota. Que despois me dime conta, un momento. E un conxunto de pitiños fan unha? Non sei. Un conxunto de pitiños fan unha? Pitada. Non, un conxunto de pitiños fan unha? Unha sopa. Nada, un conxunto de pitiños fan unha? Galiñeiro. Un conxunto de pitiños fan unha? Non sei que é un pitiño. No. Porque cando me tocou decir el conjunto de pitiños, pues non sabía que decir porque... no sabía que era un pitiño. Entonces, para mí, me sentí un no sé, chino básico, no tenía menor idea. Hablando mal y rápido, un pitiño, pensé que era un pito chiquito. No tenía menor idea, no sabía que era. A ver, adelante, moitos soldados fan unha... armada. Moitos soldados fan unha... sodes unha boa... tropa. Claro, un conxunto de soldados fan unha... tropa. Moi ben. Moitos bailarins compoñen un... vale. Moitos bailarins compoñen un ballet. E un conxunto de pitiños fan unha. Un conxunto de pitiños fan unha. Ya pego la vuelta, sí. Bien. No. Conxunto de pitiños. No. Un pitiño. Un pitiño. Unha polada. No. Meus pitiños. Non sei. Nada, quedo de aí. Unha rolada, podedes sentar. E rolada, eso sí que non me perdo a miña aboa. Porque a miña aboa sempre dio da rolada de pitos e non me lembrei que, bueno, o sea, non me vai perdoar. É dicir, que cabeza a túa. Rolada, sodes unha boa, tiven que dicir algo así como unha boa tropa para que soubeses sí. A palabra. Que non fixemos a mí. A ver, é que un pitiño. Dicille a Martín o que é un pitiño, porque o pobre... Dijo... Que lle dixo aquí? Quen un pitiño... foi? Pitiño... O Piluca. Ah, Piluca. O fillo da galiña. Claro, o fillo da galiña. Ten moitos fillos. O conxunto de crías, ás veces, de un animal, chamase rolada. Pero cando son, nese caso, o conxunto de pitiños, quero dicir, da galiña, é sempre unha rolada. Ás veces chamase camada tamén, en outros casos, non? E sería unha rolada. Pero estamos vendo... era unha xogar coa situación, como estábamos falando de viaxar, que se fai ás veces os 7 días da semana, e os 7 días da semana podemos viaxar ás veces e fan unha semana. Estamos unha semana de turismo por aí adiante, e a partir de aí vimos unha serie de vocabulario que era un conxunto, non? Unha tropa. Claro, estábamos falando sempre de vocabulario que agrupa, non? Que sería un exame, un pelotón, unha dúcia... colectivos, nun sentido, non? Ben, entón, na clase de hoxe que aprendemos? Aprendemos a viaxar en autobús, aprendemos algunhas locucións prepositivas, sí. E aprendemos que xa sabemos dúas preposicións máis, non? Deste, dende, ata e até. Moi ben, aprendemos vocabulario, que sodes unha boa tropa. Sí. Espero vos, entón, o próximo día, até vernos, até mañá, non? Até vernos. Até o próximo día, veña, chao. Chao. Hasta logo. No primeiro exercicio sentime bastante cómoda. Estuvo ben o exercicio, sí. A pesares de Marcos e de David. Resolveu e conseguiu sacar a situación adiante grazas a o seu labor, o seu papel, non? Que defendeu moi ben, porque senón eles estaban aí sendo impertinentes de verdade, non? Pero realmente hai xente así, eh?
Martín debía de estar atento a paisaje, porque como estábamos en Barcelona... No se me ocurrió nada. Estaba ahí mirando y no pensaba algún comentario, pero no se me ocurrió ningún comentario ingenioso, gracioso o mínimamente divertido. Tomaron o pé da letra o que lle dixemos, a guía que lle dixen en una clase. No sé, me resultó divertido, porque también me encontró más de una persona así de... Y si te es tan coñazo, ¿por qué no te largas?